Bueno, voulle facer unha videochamada a Chamiño que me dixo que iba ás Illas Canarias, pero non me dixo a cal iba, así que... Moi boa tarde, Chamiño, que non che pareza mal. Mando un saúdo grande dende aquí de Portugal. Canto-lhe o arrieiro, para min é un deleite estar aquí na Gomera, ter palo vista o Teide. E o Teide é bonito, ainda che dá alegría. Estou mirando pa Gomera, ai ter tes moi bo día. Ando en San Sebastián, porque os coito ben o sol, que hai por este mar e navego vai o Colón. Por aí tuvo o Colón, estás en San Sebastián. Fai un pouco de caso, amigo, manda para aquí o Bran. Home. De comer e xa vou farto, antes de partir cho dixen. Estou comendo nos furanchos que aquí son os guachinches. Andas comendo nos guachinches, xa cho dixo eu de cote. Inda estaré papando, traiche algo de almogrote. E te sigo eu cantando, porque así é o que hai. Temos as pernas cansadas do parque de Garajonai. O parque de Arajunai é a cousa non che mingua. Estou pensando unha cousa que che é moi trabalengua. Terme min que perdoar e que nisto non desespero. Chámame en polo silvo, vou a ver un gomero. Vouche dar a despedida, hai que acabar de ir cantando, porque estás ali na Gomera, acaban xa subiando. Este rapaz é unha pasada, tío. Buah, que bonito o Atlántico. Que bonito é o Atlántico, Dios mío.